Alba Cid Fernández, 32 anos, millennial e poeta. Filoloxía galega, portuguesa e románica. Parece que estou a ler a oferta académica da Universidade de Santiago de Compostela, pero esta é a formación da nosa superheroína. Dende cativa, soubo que a súa paixón pola lingua e a escritura ían estar vencelladas. É moito que escollemos cando optamos por unha lingua, porque estamos escollendo xogar coas sutilezas dunha lingua, xogar coa carga que as palabras teñen nunha lingua en concreto. Entón, non é algo tampouco que poidamos facer así como se nada, non? Poñernos a escribir noutro código simplemente por coñecelo. Teño a seguridade de que a día de hoxe a mirada dun adolescente sobre o galego non é exactamente a mirada que un adolescente tiña hai 20 anos, ou mellor. Eu na adolescencia escribín en galego e en castelán, na infancia tamén, de feito presentábame a certames así un pouco indistintamente, en galego e en castelán. En determinado momento foi un exercicio de claridade comigo mesma e de coherencia. Tivo moito que ver o feito de estar a ler poesía que me interesaba moito, unha poesía galega.